Boas novas para Ribeira tras a xuntanza mantida entre a alcaldesa e o presidente da Xunta, na que abordaron diversos proxectos clave para o desenvolvemento do municipio. Un deles, o futuro polígono industrial, no que a Xunta e o Concello abordaron diversas vías de financiamento unha vez concluído o proceso de compra das parcelas pendentes. Puxemos o foco nada máis entrar no goberno, fomos quen de comprar esas dúas parcelas que faltaban na Pobra, puxemos en marcha tamén a actualización dese proxecto de urbanización que se está a facer nestes momentos. Tivemos xa unha primeira reunión coa propia Conselleira de Industria. Teño que dicir que en todo este tempo tanto o equipo técnico da Consellería como os técnicos municipais tiveron xa tamén varios encontros nos que poñer en común cales son as partes de cada unha das administracións, non? Polo tanto, creo que estivemos avanzando no eido técnico e o compromiso do presidente da Xunta é que este polígono industrial tan agardado para Ribeira conte co financiamento suficiente para poder comezar canto antes e para que ese polígono sexa unha realidade, posto que sabemos que hai unha gran demanda. Outro dos compromisos trasladados por Alfonso Rueda foi a redacción dun proxecto de mellora integral do Ceipo Grupo para poñer fin aos problemas da cuberta e mellorar a envolvente térmica dun colexio moi antigo e que conta con preto de 400 alumnos. É un centro antigo que ten varias edificacións e que, polo tanto, se precisa de un arranxo de cuantía económica alta, con un proxecto tamén integral que vai a levar un tempo de redacción e que, polo tanto, o presidente da Xunta dixo que ten o firme compromiso de poñer en marcha xa de maneira inmediata a redacción dese proxecto para que as obras de rehabilitación integral do colexio do Grupo sexan tamén unha realidade e dar resposta a ese colexio que temos no centro de Ribeira que, como digo, ademais, é o colexio que máis rapaces alberga e que é un dos que leva máis tempo sin ter unha reforma integral potente. Ambos os mandatarios aproveitaron tamén este encontro para falar sobre a futura residencia pública de maiores que se construirá nunha parcela do lugar de Cruxeiras. A Consellería de Política Social traballa xa na redacción das bases técnicas para licitar o proxecto.